E, polo tanto, hai un problema porque creo que, bueno, logo a intervención de Raquel seguramente irá por eso. Temos problema en xeral toda a poboación para acceder a unha educación sexual acorde coas nosas necesidades. A outra norma que temos vixente, que é a de 2010, que é a do Estado de Saúde Sexual e Reproductiva e de Interrupción Voluntaria do Embarazo, tampouco se cumple no que ten que ver coa formación e co acceso á saúde. Dificultades para acceder dentro do sistema sanitario público á atención psicolóxica si é necesario, dificultades para acceder a unha consulta donde se entendan, agora falarei a parte de que problemas teñen ou consideramos políticamente que hai que abordar desde o punto de vista das institucións as mulleres transexuais e intersexuais. E no caso das mulleres que teñen relacións sexuais con mulleres, xa en moitas ocasións, polo menos dos estudios que existen, para comezar non hai estudios específicos, no caso de España, salvo que fan os colectivos e asociacións LGTBI, que fagan un análise de como está o acceso á saúde, de cantas mulleres se fan correctamente as revisións en materia de saúde, de cantas teñen algunha dificultade e, polo tanto, hai un problema. Si xa de por sí é difícil, seguramente para moitas mulleres, a saída do armario dentro do seu ámbito habitual, dos seus coñecidos e das súas coñecidas, facelo fronte a un profesional sanitario que en moitas ocasións nin sequera saben se os van a comprender. Nos adolescentes, o índice de suicidio é moitísimo maior en rapaces LGTBI que en rapaces heteros. Hai un estudio, non hai moitos tampouco, hai un informe da FLGTB, este antes de COGAM, que fala sobre o acoso escolar. Este sí que é sobre o acoso escolar a rapaces LGTB, pero aí fala da ideación de suicidio, un 43% dos rapaces lesbianas, gay, bisexuais, non salen os trans, pero o trans sempre é máis alto, teñen ideación de suicidio, o que quere decir que pensan en como se poden suicidar, non? E un 17% o intenta. Os rapaces heteros que sufren acoso, para que vos falarades unha comparación, vale? De cada rapaz hetero que sufre acoso e se intenta suicidar, hai 4 rapaces lesbianas, gays, bisexuais, transexuais máis, que se intentan suicidar. O sea, a diferencia é moi grande. Isto é un estudio que se fixo con moitos adolescentes. Para que sabes que isto ten que ver moito co proceso tamén de aceptación. Un dos factores protectores máis importantes é a visibilidade. Existe un estudio que tamén se fixo, destes estudios de Massachusetts, que sempre saen así, que sempre son da mesma universidade, tamén. Falaba de mulleres lesbianas e bisexuais, e falaba de que as mulleres bisexuais teñen máis enfermedades relativas á saúde mental. Era porque son máis invisibilizadas e a veces menos entendidas incluso no propio colectivo LGTBI. Esa falta de visibilidade é o que lles afecta máis, porque eu teño escoitado, non teño por que ser visible en todas as miñas parcelas porque é parte da miña vida privada. O que é parte da tua vida privada é o que faz na tua cama. A tua orientación sexual, evidentemente, estás nun traballo, estás falando coa compañera e che digo, pois fun ao cine con o meu mozo e a ver tal película, ti non lle podes dicir, pois eu tamén vi a miña película coa miña moza. Isto é unha conversación natural que se pode dar no traballo en calquera lado, que moitas mulleres non